Bos días, galegos. Eiquí, sempre en Galicia. A audición radial ao servizo do arte e da cultura do pobo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bos días este domingo 9 de febreiro, que teremos solo media horiña de programa debido ao fútbol, claro. Mayormente soleado en Montevideo, 25 grados, 25 grados, en Galicia 12 grados a esta hora, está chovendo. En todo o mundo dice Ana que 2 por 3 son 6. Menos en Galicia, que 2 por 3 chove. Empezamos a nosa edición de hoxe. Según as últimas estadísticas, o pasado ano España alcanzou o mínimo histórico de nacementos, sendo Galicia un dos lugares donde menos nenos naceron. Incluso en algunhas aldeas prácticamente non hai nenos menores de 4 anos. Son aldeas e pobo en silencio, sin vida, sin choros e sin cariño de bebés polas rúas. Poñer unha guardería en Galicia é unha insensatez, porque hai pobos donde só hai dous nenos. Por que sucede todo isto? Durante os últimos 50 anos, a muller galega foi adquirindo dereitos, aumentando o nivel de estudos, así como a súa participación no mercado de traballo e, por tanto, os seus ingresos laborales. Todo iso vén demostrando cando un curso académico pasado, por exemplo, o 70% dos matriculados nas universidades galegas foron mulleres. Solo a muller pode elixir, e moitas delas elixen non ser nais. E mentres isto sucede, nas grandes ciudades nómbranse fillos predilectos. Pero nas familias teñen que conformarse cos sobriños, porque en algúns pobos hai máis bares que nenos. Din que os galegos nacemos onde nos dá a gana. Pode ser certo, pero xa poderíamos nacer e crecer donde naceron os nosos pais e avós. Son pobos e aldeas donde poucas veces se escoita a palabra mamá. Por moitas cancións populares que alaben o amor e o cariño ás nais, como fai Ana Quiro. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400 2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscribite y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, según ANEP, o curso lectivo en primaria comeza oficialmente o mércores 5 de marzo, é dicir, dentro da semana de Carnaval. É algo, entendemos, sin sentido cando un carnaval ten días de asueto para a familia e a familia está, bueno, cos seus fillos de vacacións. Estamos en contacto con Carlos Cambón, que é o director do Colegio e Liceo Español Miguel de Cervantes, aí na calle Maipú de Montevideo. Moi bos días dende Montevideo, Carlos. Hola, Tony, ¿cómo andas tú? Y bueno, un saludo para toda la audiencia. Bueno, aquí estamos. Que che parece isto de que empecen? Non ves un pouco sin sentido que un mércores xusto de carnaval comecen os cursos de primaria? Sí, tal vez sí para el turismo, pero en realidad en Uruguay estamos teniendo muchas vacaciones, entonces tanto para los chicos como para los docentes. Es un poco extenso tomar todo enero, todo febrero, prácticamente la mitad de diciembre. Entonces, este año justo <clears throat> cae mal la fecha de comienzos, si no normalmente, como tú ya sabes, por familia que tienes, que el 1 de marzo se está comenzando. No sí, va a faltar mucho alumnado, creo, porque hay familias que se toman como franco o como licencia carnaval y turismo, pero bueno, arrancaremos, nos iremos conociendo con los chicos que vayan viniendo y el 10 de marzo definitivamente se va a estar reintegrando todo el alumnado. Carlos, que novedades nos traerá este ano lectivo para o Colegio Cervantes? Bueno, ahora estoy en Madrid en este momento con el subdirector del colegio, con Germán, que estamos rubricando acuerdos con nuevas universidades para poder darle la oportunidad a que nuestros alumnos de bachillerato puedan cursar carreras a distancia sin necesidad de trasladarse hasta aquí, hasta España. Entonces son universidades prácticamente online, son virtuales, en las cuales se hacen carreras que sí lo permita la virtualidad. Por ejemplo, hay carreras como medicina o veterinaria que no se puede porque requiere mucha práctica, pero sí todo lo que son las administraciones, humanidades y muchas ingenierías. Y bueno, estamos renovando el acuerdo con el Ministerio de Educación de España también para que sea beneficioso para los alumnos con asignaturas en los últimos 2 años de bachillerato. Bueno, ayer estuvimos con el presidente de Real Madrid en su palco, en el cual también seguimos afianzando los lazos de camaradería con el club español, con el Real Madrid, y bueno, siempre haciendo cosas diferentes. Ahora estamos con toda la corriente de inteligencia artificial y aquí en España, en Europa en general, pero en España está muy avanzado el tema de inteligencia artificial, entonces también tuvimos un encuentro en una universidad que se dedica exclusivamente a eso, o sea, mucha novedad linda para interactuar entre España y Uruguay. Carlos, será por eso que pasamos pola calle Maipú e vese moita obra no Colegio Cervantes. Ten algo que ver con todo o que me estás a dicir, o preuniversitario mismo no Colegio Cervantes? Totalmente, muy observador de tu parte. Sí, el edificio que estamos construyendo, que queda pronto ahora el día 10 de marzo para que lo inauguren los alumnos de preuniversitario, se debe a que explotó la cantidad de alumnos en bachillerato y realmente hemos generado como una suerte de lista de espera por si algún alumno se baja a último momento se pueda generar ese cupo, pero ya quedamos totalmente cubiertos con el edificio ese nuevo que tú ves al pasar por la calle Maipú, que es que va a quedar muy, te está quedando ya muy moderno, muy tecnológico, muy universitario. Ya está lleno, por suerte, está completo de alumnos y bueno, sí, seguimos creciendo en calidad y humildemente también en cantidad de alumnado. Claro. Carlos, eso quere dicir que tamén si aumentan os alumnos, tamén aumentan os profesionales, verdad? Claramente, sí. Nosotros ya hemos armado en diciembre un plantel nuevo con profesores que se van agregando a esta propuesta que ha crecido tanto, y también muchos colegas de una cantidad de años en el colegio que se han ido retirando, jubilando por un tema de edad. Entonces está entrando mucho personal y mucho equipo docente joven, ¿no? Y preparado, con doble idioma, con la tecnología ya incorporada. Así que sí, va a ser un año muy fructífero el 2025 para el Cervantes de Montevideo. Carlos, si algún dos nosos oíntes ten interés, por exemplo, en mandar os nenos ao Colexio Cervantes, que ten que facer? Como pode achegarse a iso? Mira, si tienen pasaporte español o europeo, obtienen en la parte final del bachillerato un 50% de quita en la cuota, o sea que ahí se pueden comunicar perfectamente por la página web o directamente llamando al teléfono mío, que lo tengo abierto continuamente, porque una de las características más importantes que tiene el colegio, además del nivel académico, es la calidez y el trato personalizado. Entonces, la familia, los niños, los profesores hablan con los directores como si fueran familiares propios, con mucha calidez, con mucha... O sea que mi teléfono, que es el único que tengo, en este que estamos hablando aquí desde Madrid, es el que Me llaman las familias nuevas y se comunican conmigo y también las familias que están viniendo para evacuar dudas de todo tipo. Así que lo puedes dar al aire sin ningún problema, que con gusto atenderé las demandas. Ahora, obviamente que casi con el comienzo inminente de clases se están quedando apenitas muy pocos lugares, pero si me llaman quizá pueda haber algún grupo donde quede uno o dos espacios. Carlos Cambón, moitísimas gracias, director do Colegio Liceo Español Miguel de Cervantes, moitísimas gracias por esta comunicación con Sempre en Galicia e que teñas un bo regreso á segunda patria, a Uruguai. Gracias, Tony. Te felicito por tantos años al frente de esta audición tan escuchada por todos los gallegos y todos los uruguayos. Muchísimas gracias, hasta outro momento, eh. Chao, chao. Bueno, vamos agora, Ana, a dar conta dunha necroloxía, dunha verdadeira tristeza o comunicarlles a vostedes o falecemento da nosa querida Berta Canaval. Berta Canaval Pérez era filla de don Xesús Canaval e de Maravilla Pérez. Eran tres irmáns, era a máis nova, no? Era a máis nova. Delia, Iris Delia, Iris e Berta. Berta era a que vivía en Bos Aires, era realmente para nós, para o patronato, é unha perda enorme, non? Unha perda enorme. As tres irmáns sí. Canaval estaban vencelladas ao patronato. Berta especialmente agora tiña unha relación cercana co patronato en comunicación, a pesar de vivir en Bos Aires. Non era moi maior, non, Ana? Non sei a idade, pero bueno, estas cousas pasan. Ah, sí, claro, sí. É unha pena, realmente, eu recordo cando uns anos atrás as tres irmás, Delia, Iris e Berta, viñeron ao patronato para xenerosamente doar as pertenzas, moitas das pertenzas do seu pai, Xesús Canaval, fundador do noso patronato. Alí está a sala Canaval no patronato cos libros, parte dos móveis tamén, o escritorio, en fin, de don Xesús, para que non se perdera, e consideraron que o patronato era un bo lugar para esas cousas. Así que, ademais, unha belísima, unha fermosísima persoa, sí, realmente unha pena, pero bueno, temos que comunicar entón o falecemento de Berta Canaval. Sabemos que os tres irmáns reuniranse no ceo aí con seus pais, con don Xesús e con Maravilla Canaval. O noso máis sentido pésame a esa familia. Temos un comunicado do Consello da Embaixada, non? Temos que recordar hoxe, porque o prazo vence o vindeiro 12, o sea, no correr desta semana, que o ministro conselleiro da Embaixada de España informa que aqueles que queiran facer a xura da bandeira no buque escola Juan Sebastián Elcano, que estará visitando Montevideo, poderán solicitar o seu interese en facer esta xura de bandeira, sí, antes do 12, como dixen, a través dun formulario que poden pedilo nas distintas institucións. Hai que encher o formulario, logo non é seguro que por encher o formulario teñan lugar, claro, porque va a haber un número acotado, pero sí que teñen que pasar por este trámite primeiro. Creo que teñen que ter pasaporte español, ¿no? Non sei, sei que teñen que encher un formulario que veu por mail e que está disponible nas distintas institucións e que teñen que enviar este formulario antes do vindeiro 12 de febreiro. Bueno, que pasa coas convocatorias de... Bueno, segue aberto, aínda hai prazo, ou sexa, pero hai que ir xuntando as cousas. As convocatorias das bolsas de excelencia para a mocidade exterior, BEME, que é unha convocatoria de becas para cursar másters en calquera das tres universidades galegas. Como se trata dun máster, teñen que ter non só a nacionalidade española e o pasaporte ao día, senón tamén ter un grau universitario, verdad? Teñen que ter feito o curso en algunha universidade para cursar un máster alá. Claro. Bueno, Xavier Díaz vai estar en Montevideo. E logo Xavier Díaz, que estará en Montevideo e que agora sí que falta pouquiño, e as entradas están á venda, estará na Sala Citarrosa o vindeiro 13 de marzo. Xa teremos a Xavier tamén por aquí na nosa audición uns días antes, pero comunicamos sí, entón claro, que vayan preparando o día claro para este recital que vai, xa estivo, Xavier estivo sí. Penso que creo recordar que nun par de ocasións, dúas veces xa veu a Montevideo. Que cantidad de xóvenes, de xente xoven sí acarrea, non? A pandeireta como a toca a este Xavier Díaz. A pandeireta como a toca Xavier Díaz é, non a toca nadie, é increíble, sí. É increíble. Así que bueno, Xavier Díaz estará en Montevideo o vindeiro 13 de marzo. E bueno, O que ten que ver co patronato? Temos as novas do patronato este mes, luns 23 de febreiro, perdón, luns 24, porque o día do nacemento de Rosalía, como ben nos ensinou Monterroso. Xa falaremos con el disto. Sí, xa falaremos con el xustamente o domingo 23, que estará por aquí. Vai a estar aquí con Pero o luns 24, o día seguinte, celebramos o día de Rosalía no patronato. Así que esa é a próxima actividade que temos por diante. E preparando as distintas actividades para o mes de marzo, que teremos a presentación dos cursos, teremos a presentación do libro de Yolanda Díaz, que será o venres 14 de marzo. 14 de marzo. Sí, estou falando do mes de marzo. Temos a presentación dos cursos, a presentación do libro de Yolanda Díaz e tamén temos para marzo, para fins de marzo, a presentación da obra de teatro, do grupo de teatro do patronato, que será A lenda de Xan Bonome, que vai ser unha sí, preciosa conozco Xan unha preciosa obra para presentar. Que che parece se vamos á música? á música. Vamos a poñer música. Unha noite no muiño, unha noite non é nada, unha semaniña enteira. Unha semaniña enteira. Unha noite no muiño, unha noite non é nada, unha semaniña enteira. Unha semaniña enteira. Amigos, son moitos os oíntes que están atentos a todo o que decimos aquí en Sempre en Galicia, eh? Neste caso, eu, o querido Manolo Losa, que. El escribiu unha biografía unha interesantísima biografía sobre don Xesús Canaval e coméntanos por medio do teléfono que Berta Canaval falleceu, tiña 88 anos e faleceu non en Bos Aires, donde eu pensei que vivía en Bos Aires, pero non sabía que faleceu en Punta del Este. Entonces, como lle dicía antes, atento sempre os nosos oíntes ao que dicir e que facer de sempre en Galicia. Ese libro de Manolo Losa está no Patronato da Cultura Galega, vostedes poden conocer a biografía deste home tan interesante, este home que fixo moito pola cultura galega. Vamos a terminar con un poemiña, eh? Un poemiña a San Andrés de Teixido. A ver, a ver. A lúa viña de volta do San Andrés de Teixido. Os árbores eran pandeiros, rugaban á noite os grilos. A lúa viña de volta do San Andrés de Teixido. Por atrapala, un luceiro foi sen folgos de camiño. Baixo ponlas de cerdeira floreceron os seus bicos. As cereixas eran novas e avermelláronse ao ouvilos. Xa chegou o vran, xa cantan os mozos de Vilariño. Lúa chea, ti, lúa, vas ter un fillo. Ai, que a lúa está empreñada. Ai, que grosa está ese imbrilo. Este foi un poema de Montes Domínguez. Ah, que ben. Bueno, amigos, como lles dicía al principio, solo temos media hora de emisión, de audición, porque xa está no piso da radio a xente de deportes, de fútbol, de CX12 Radio Oriental. Volveremos a vernos o domingo, como sempre, ás 9, de 9 a 10, como sempre, aquí en CX12 Radio Oriental. Ahora sí. O vindeiro domingo estaremos falando aquí na audición coa poeta Pura Tejelo, que foi día da poesía galega do patronato anos atrás, e que agora estará con nós o vindeiro domingo. Moi ben, moi ben. Bueno, pois hasta o domingo que vén, eh? Xa vén a xente do fútbol. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.